En primeiro lugar, boas tardes. Boas tardes aos que asistides, que me alegra moitísimo que xornadas deste tipo teñan tanto público, tanta asistencia. Igual é culpa dos organizadores, que os que teño que agradecer que me inviten, a Rafa e a outros componentes da Sociedade Galega de Antropoloxía. Xa hai uns cantos anos que nos coñecemos e que intercambiamos o que podemos, actividade, participación en xornadas, en fin. Por tanto, sabemos máis ou menos o que hai, o que se move neste mundo da mitoloxía popular galega, que supoño que, como me pasa a min, tamén vos pode pasar a moitos de vos, que canto máis che parece que sabes, máis claro está o pouquiño que sabes, non? Que é unha constante. Sempre, afortunadamente, hai portas novas que abrir, porque as que a última que abriches deuche unha pista para algo. Eu realmente estou en fin, non teño moi claro por onde tiña que focar esta intervención, por unha razón, porque vin o programa das xornadas e vexo que se tratan temas a fondo por grandes especialistas, o da Raíña Lupa, o dos mouros tamén se tratou de alguna maneira, o das serpes, as cidades asolagadas que veñen despois e ese vínculo co alén. Entón eu fixen unha cousa, ou farei, intentarei facer unha cousa un pouco aparentemente caótica, porque é imposible, un mundo inaprensible en unha hora, 3/4 de hora, e como se estivésemos 3 horas e 6, non poderíamos abranguer o amplo campo da mitoloxía popular galega, afortunadamente. E isto que parece algo, bueno, que todo o mundo sabe, que todo o mundo pode que coñeza, a realidade é que imos descubrindo aspectos trascendentais, xa non digo importantes, trascendentais da mitoloxía popular galega agora mesmo, nestes tempos. Desde os tempos da xeneración Nós, a época da Segunda República, ata a morte de Franco prácticamente non se fixo nada, ou nada relevante, e despois, desgraciadamente, tampouco houbo, digamos, nin desde a universidade, nin desde a investigación privada, houbo un grande interese. De feito, os antropólogos galegos, e hai moitas probas, foronse investigar a África e a América, e non investigaron, curiosamente, Galicia. Agora, menos mal que ven unha xornada, unha xente, uns antropólogos de nova fornada, galegos, como a Rafa e outros moitos, que sí se están fixando no que pasa na historia da mitoloxía e noutros aspectos do noso país. Así que eu navegarei, farei o que poida. Decíame Roberto, fotógrafo, que ainda non conseguira fotografiar ningún ser mítico. Eu levo moitos anos dicindo, e seguramente que nunca coincidiche comigo, non se deixan fotografiar. É imposible fotografiar un ser mítico. Se consigues fotografiálo é unha trampa, é un trampantoxo, é algo falso. Os seres míticos, e de feito xa hai moito tempo que se sabe, hai que imaxinalos, é unha imaginación colectiva, e logo veñen os ilustradores e ilustran, e fan o que poden dentro do que se lles contou, pero a realidade é que os seres míticos non se poden fotografar. Tú intento aí, e se o consigues serás o primeiro. Bueno, vamos a ver. Voume permitir teorizar un pouco e vou partir de algo que vos pode sorprender. Parto deste cadro de Gauguin, que fai, e así se titula, ademais, fai esas 3 preguntas que se consideran polo menos esenciais para saber de onde vimos, quen somos e a onde imos. E, ao meu entender, igual que pode haber outros moitos propostas, tamén pode valer esta para entender que a mitoloxía popular galega nos pode decir, de alguna maneira, polo menos simbólicamente, de onde vimos, quen somos e a onde imos ir. Brevemente, ainda que sexa título anecdótico, Gauguin pinta este cadro a finais do século XIX, creo que é o 1898 ou 97, por aí, máis ou menos. Está en Tahití, está absolutamente deprimido, non vende cadros, ademais de Francia chega a noticia de que morre unha das fillas, morre, bueno, en definitiva, que non ten moitas esperanzas ni sentido a súa vida,
decide que se non lle chegan no próximo barco noticias boas de Francia que se suicida, non? Pero, mentras tanto, pinta este cadro. Este cadro, en fin, me parece que hasta na Wikipedia está moi ben explicado. En esencia, se partides desde a dereita, do lado dereito... Oi, pero vese fatal de todas formas aquí. Bueno, xa o veredes... Non é mellor a foto que ímos facer, non? Pero veredes un recén nacido, e logo, de alguna maneira, como se representan as idades da vida, e ao final hai unha muller bella, maior, polo medio hai un ídolo e tal, pero en definitiva a anécdota para min é que Gauguin efectivamente intenta suicidarse, toma arsénico, coa mala ou coa boa sorte de que lle provoca un vómito, devolve o arsénico e non morre. Curiosamente, a partir de aí empezan a ir mellor as cousas, incluso ven deste cadro. Bueno, en fin, é pura anécdota esta entrada na miña exposición para xirar arredor desa idea que vos dicía. Bueno, igual se ve mellor aquí na miña impresión que se ve aí, pero bueno, non, agora xa non está aí. En todo caso, tampouco ides ver mellor desde aí. Miradio en internet que o veredes mellor, e ademais hai moi boas reproduccións e de alta resolución. E ademais seguramente o que importa é como se interpreta todos eses seres que creo que son 12 humanos máis o ídolo que faría o número 13, que ten simbólicamente moita potencia. Pero eu non viña a falar de Gauguin hoxe, viña xustamente falar desto que vos estou comentando, da mitoloxía popular, que por un lado é un produto da historia, é dicir, do tempo histórico que en cada momento toca vivir. Non sempre se interpretou nin se tivo a mesma impresión do que significa a mitoloxía popular segundo o momento histórico, porque as circunstancias evidentemente son diferentes, o tempo histórico co que conleva quen detenta o poder político, o religioso sobre todo, pero tamén circunstancias de invasións de crenzas e sobre todo de carencias. Non é igual unha sociedade que se lle prolonga no tempo unha carencia como pode ser a fame, como supoñer, ou de ferramentas comparado con outras culturas do entorno, que vai xenerar e vai interpretar os mitos populares dunha maneira diferente a como faría outra sociedade, eu que sei, esa mitoloxía clásica greco-latina, que é a mitoloxía do poder, é realmente a religión de Estado, non? Evidentemente a mitoloxía popular é menos, a galega nunca tivo esa consideración de religión do poder, por tanto, é, en todo caso, o que queda dunha religión das clases máis ou menos populares, non? Importa o tempo astral, sabedes que dentro do mundo da cultura popular hai moito astrólogo, había sobre todo, non? Había un famosísimo que un día quixeronlle facer unha trampa, porque iba de listillo, os astrólogos van de listillo, se sobe a observar a lúa e o sol e as estrelas e sacar conclusións, tens que ser unha mente privilexiada, non? E había un astrólogo, uns veciños deste astrólogo, que lle quixeron facer a prova definitiva. Este tío, será posible que saiba tanto como di, que todos os días van aí a este Penedo sentar e observar a lúa, se de noite, ou o sol, se de día e tal. E dixen, vamos a facer unha putadiña. E colleron unha folla dun periódico e meteronlle debaixo da pena, non? E cando volveu outra vez a observar desde o Penedo, o astrólogo estaba incómodo, non? E que lle pasará, hasta no momento que di o la luna bajó o la tierra subió, dixo o astrólogo. Xa quedou por sabio para toda a vida, non? Este mundo da astroloxía, que lle daba moita importancia ao efecto dos astros sobre o que nos pasa. E ainda quedan moitas pegadas no tema da lúa, vinculadas ás colleitas e outras moitas cousas que hoxe non imos entrar por aí. E tamén teñen moita importancia os lugares que ocupamos, a xeografía, a orografía. Por eso puñeu esa imaxe. Non é igual estar nun Fisterre, nun cabo do mundo, que nun estado, históricamente, por exemplo. Eso condiciona moito. Aquí dime a chulería de traer unha copia do mapa de Ptolomeo, porque é antigo, pero podía valer un calquera de hoxe. Seguimos estando nun Fisterre, aínda que parece ser que para o mundo antigo éramos a fin do mundo. Cada vez está menos claro que se pensase exactamente que éramos a fin do mundo, pero en todo caso un Fisterre que queda no occidente, e iso sí que non é unha circunstancia calquera. Estar no occidente, estar na ruta
do sol de este a oeste é unha circunstancia que condiciona a forma de entender a vida, a trascendencia esa de onde vimos, quen somos e sobre todo a onde imos. E tamén importa que tamén está no territorio eses nomes, eses topónimos, eses lugares que son portas do outro mundo. Desto seguramente, bueno, seguramente non, vai falar Antonio Balboa bastante, porque o mundo das cidades asolagadas e o mundo das lagoas, e eso son portas de conexión con outro mundo, pero hai moitos outras conexións con outro mundo. Recordade as famosas viaxes de En búsqueda do paraíso de San Brandán ou dos santos da beira atlántica, irlandeses, franceses, galegos, etc., que buscan sempre no occidente o máis alá. Pero, bueno, e aí están, bueno, aí a tira, seguro que coñecedes eso desde a costa algunha pena das ánimas, algún pozo do inferno, non sei. É unha toponimia bastante regular, bastante abundante, e ten moito que ver, en moitos casos, non sempre, con todo este vínculo do mundo dos vivos co mundo do máis alá, co mundo dos mortos. E importa moito, e prometo acabar enseguida coa teoría, importa moito os elementos simbólicos. Importa moito, e se vos digo ouro, sabedes que está vencellado ao mundo dos seres dos que xa se falou onte, dos mouros, non sei se saiu o tema dos tesouros ou non, pero, bueno, en todo caso, o ouro é raro que non saíse por aí. Importa moito o simbolismo das pedras, importa moito o simbolismo da auga, das augas, das doces, das salgadas, importa moito o simbolismo dos camiños, que son fundamentais, os camiños de conexión con este co outro mundo, cos santuarios, cos lugares sagrados, co lugar da moura, co lugar do tesouro, etc., etc. Son elementos básicos para interpretar a mitoloxía popular. E importan moito os elementos vinculados aos seres concretos, a moura, ao mouro, ao tesouro, a moura cos seus elementos que fía, que leva o fuso, que leva a roca, que ten unhas tesouras de ouro, etc., etc., etc. E agora é o momento de dicir, sempre o digo, que como falamos do imaginario, da imaginación, se alguén quere cerrar os ollos a mí non me importa, porque sei que están facendo unha abstracción para, digamos, visualizar mellor esas imaxes das que un pode falar, non? Pero, en todo caso, vou vos sorprender, porque non sei se vou falar de mitoloxía ou non. En todo caso, aí o que teño son uns recortes dun xornal do ano 1838, por aí, máis ou menos, é igual, ese é o de menos, de mediados do século XIX, 1839, concretamente do 4 de xullo, el Correo Nacional, que xa vedes que titula Vergonzosa superstición, e comenta un rumor que circulaba pola cidade da Coruña e que aludía a unha feiticeira, unha muller que supoñía feiticeira, vagabunda, que andaba roubando nenos polas vilas e polas aldeas, polo visto, según o xornal e según a información que se daba aí. Curiosamente, facía cousas tan maravillosas con só tocar o neno nunha man, deixaba o mudo, é dicir, evitaba que o neno berrase, que me están secuestrando, non. Ela tocaba e xa inmediatamente quedaba mudo. Ademais, tiña a capacidade, unha vez que os retía, os tocaba e quedaban mudos, tiña a capacidade de mandalos polo aire a unha botica, a unha farmacia, para que ali lle extraesen sustancias para apócemas. Isto é maravilloso, non? É información dun xornal da época, pero que conta un feito que aparentemente é real, é unha noticia, non? Comentaba, ademais, que faltaban nenos por dúcias, sobre todo en Santiago e en Betanzos, tamén na Coruña algún, que os nenos que quedaban pechados nas casas e toda muller con aspecto de bruxa ou corventías en sospeitosa, e a partir de aí as derivacións que podedes imaginar, se tiña relacións co demo, se tiña negocios co boticario de turno, etc., etc., non? Evidentemente fais unha alusión ao pobo inculto, atrasado, e conta un sucedido concreto que se presentou no mercado unha muller bella, no mercado da Coruña, unha muller bella, vestida decentemente, que comprou algo do que necesitaba e logo axustou cunha moza que lle levase a cesta ata a casa, e que ali lle daría unha recompensa, non?
Outra muller que escoitou o encargo que lle facía a moza, di, tillo, pero que faz, non? Que se esa é unha vella que rouba nenos, como vas irte con ela á súa casa, se che vai facer o mesmo que lle fai aos nenos e tal, non? Así que a moza tirou coa cesta, que xa tiña na cabeza, comezou a berrar, a bruxa, aí vai a bruxa, aquí temos unha bruxa, tal. A vella, deronlle bastantes golpes polo visto, ata que conseguiu meterse nun portal dunha casa dun comerciante, e a xente que se congregou ao redor, hai que matala e tal, e di o periódico, no por esto desmayó la animosidad de la plebe que ya se preparaba a investir el asilo de la supuesta bruja y a demolerlo si para hallarla fuese indispensable. Bueno, 3 horas despois parece que un policía polo menos non podía permitir que matasen a vella diante dela, así que conseguiu librala daquela xente. E o artigo remata, eu non sei como acabou a vella, o que vos digo que o artigo remata preguntándose, necesita comentarios un hecho tan escandaloso? E a frase final lapidaria, la pluma se cae de las manos. Ben, isto deixovolo aí, porque aínda que é unha noticia dun xornal, e como a esta poderíamos traer bastantes dúcias, tanto do século XIX como do século XX, realmente o que hai, digamos, no envoltorio desta suposta información veraz, que unha parte de verdade ten, a vella, a sospeita, o que xa non é verdade, é que toque aos nenos coa man e os nenos queden mudos, que os mande polo aire a unha botica para que lle saquen as graxas e as vísceras e as convirtan en medicina. O que vos quero dicir é que a mitoloxía, en xeral, mal interpretada simbólicamente pode traer desgracias. Hoxe en día, se nos poñemos a revisar xornais con certa atención, sobre todo en países sudamericanos pasa bastante, están constantemente dando información que son puro rumor, e xa non falo solo de mitoloxía popular, tamén falo de información de rumor política, etc., de todo tipo. É dicir, o rumor non deixa de ser un elemento da mitoloxía popular que cando interesa desde o poder de turno aproveitase moi ben, pero cando ao mesmo tempo se pode usar para denigrar, para botar, digamos, os males da historia sobre o pobo do común, tamén se usa. Así foi sempre. E aí, nese paquete, están as mouras, están os mouros, están os tesouros, está toda a mitoloxía popular. Non sei se con isto, que é un exemplo, e que igual non viña a conto, conseguín decirvos que hai elementos da nosa cultura que se aproveitan sistemáticamente polo poder de turno, unhas veces contra nós e outras veces contra elementos concretos, contra nós quero dicir colectivamente, e outras veces contra elementos concretos en momentos puntuais, pero ese sustrato simbólico úsase con máis frecuencia da que pensamos. Por tanto, bueno, esta era unha brincadeira, deixaremos aí. Igual non tiña que perder tanto tempo facendo eso, pero é igual. Dixo Rafa que podía facer o que me dera a gana. Así que, en atribución desa licencia, desa liberdade, vamos a ver. Evidentemente, xa non vou contarvos de mitos, de ritos e lendas, deses relatos que explican a orixe, que explican a ceremonia e que explican o sucedido concreto relacionado con un ser mítico concreto, porque deso xa se falaría seguramente, pero si recupero as preguntas de onde vimos, quen somos e a onde iremos ou a onde está previsto que iremos, porque, de alguna maneira, dentro do conxunto da mitoloxía popular, ese de onde vimos remite sempre a un pasado máis ou menos glorioso, ás veces a unha idade de ouro, e todos os seres míticos que teñen que ver con ese pasado teñen unha serie de características que nos falan deso, non? Aquí saíron as mouras e os mouros seguramente e prácticamente non traballan, usan a maxia, teñen tesouros e encima permítense
a licenza de poder contactar cos humanos e poñerlles unhas condicións se queren conseguir algunha das súas pertenzas, ou no caso da moura, dependendo que tipo de moura sexa, se é a moura moza que quere que a desencanten, ademais ter relacións con ela, que xa para un mozo humano eso sería o máximo, non? Casar coa moza que é guapa e ademais ten cartos, bueno, ten tesouro, ás veces o tesouro non é exactamente cartos, pero bueno, home, pois sería fantástico, non? Esa ilusión, esa cobiza, ese ideal de, digamos o que digamos, de non dar golpe e vivir como Dios, eso é fantástico. Eso é o pasado, ese ao que aspiramos imitar e que non hai maneira de conseguir. E iso está na mitoloxía. Eso motiva, move o mundo, parece que non, pero move o mundo máis do que parece. Quen somos? Tampouco vai haber tempo hoxe, pero se imos vendo fundamentalmente os fracasos das relacións dos humanos cos seres míticos, ese somos nós. O mozo que quere desencantar a moza que se transforma en serpe, pero que se asusta cando se transforma en serpe, non é capaz de darlle o bico que lle tiña que dar, ese é un cobarde. É dicir, nós somos uns cobardes. Non temos o valor, iso visto colectivamente é tráxico, porque fala dunha forma de vernos, pois en fin, bastante ridícula moitas veces, non? E non vos falo da relación dos humanos con o mundo da morte, que ese é onde imos. Toda a mitoloxía fantástica, maravillosa, extensísima, enorme, arredor da morte, eso é porque nos preocupa moitísimo a morte. Estamos preocupadísimos con trascender. Que vai pasar? Porque que morremos xa o sabemos. Eso témolo claro, non? E aquí xa vimos tanta xente morrer, tantas generacións que morreron, que non queda ningún. Esa frase tamén contundente, non? Dalú non volveu ninguén. Amigo, hai que ir pensando en que non se volve. Eso, pois, eso é, en esencia, evidentemente, expresado dunha forma moi coloquial, pero é realmente o papel da mitoloxía popular, explicarnos de onde vimos, explicarnos quen somos, explicarnos a onde imos, as preguntas das que falábamos de Gauguin. Traía aquí un decálogo, pero vos facedes traballo de campo? Non. Algún sí, ou sí. Vamos a ver, un decálogo no sentido de que me parece que hai elementos do mito que se deben, digo de outra maneira, igual non hai xente que faiga traballo de recollida de campo sobre a mitoloxía, pero igual hai algún profe, algunha profesora que de algún momento fai uso nos traballos que encarga aos alumnos de que pregunten polas lendas do Castro ou da Mámoa ou do que sexa, non? E moitas veces, e a min, polo menos, teño-mo comentado, despreciase aquilo que lles parece, eso xa mo dixeron, da Moura do Castro non sei onde, que sacaba só a tenda o día da mañaciña de San Xoán e tal, e dicir, eso xa o sabíamos, dicir, non, xa o sabías, pero sigue o recollendo, porque algún día dirache que na tenda había unhas tesoiras, por exemplo, se non o dixeran antes, ou dirache que a moura se transformou en serpe ou noutra cousa, ou por unha das poucas veces que soe suceder, dirache que houve un valente dali do lugar que foi capaz de desencantala e pois hai unha familia que viven como Dios que son fillos daquela moura, un supoñer, non? É dicir, de vez en cando ten que haber algún acerto, a ración é mínima, eso non creo que chegue nin ao 1%, non, que va, non. A de éxitos, non, que va, 1 por 1000, e iso xa é moito, e ademais normalmente xa non queda ninguén da familia que podía contar se efectivamente viñan dali ou non. O que hai que ter cuidado porque os fillos das mouras e os fillos dos mouros, se hai que quedar algún, tamén teñen capacidades especiais, pero isto non sei se vos interesa, porque non é o caso, non? Había en Calvos de Randín, había unha xente que tiñan rabo, nunha aldea, tiñan rabo, os homes e as mulleres, que vos quede claro. É dicir, por detrás tiñan rabo todos, que non sei se non queda claro ou non. Bueno, a cuestión é que un día parece ser que era xente mala, que non se portaba nada ben cos das aldeas do lado, que armaban lío e tal,
Entón, os das aldías veciñas puñeronse de acordo e dixeron estes tíos, esta xente hai que liquidala porque non podemos vivir, están roubando o gando, están tal, en fin. Entón, un día acordaron, xuntáronse, foron a por eles e pegaronlles unha malleira terrible, unha malleira, mataronnos a todos menos a dous. A un home e unha muller que evidentemente, como eran intelixentes desde aquela, non deixaban ver, se tiñan rabo non deixaban ver, hai que supón que o cortaron, non? Que quedaron rabenos. Pero, a lógica, se quedou unha parella e podían procrear, puideron ter fillos. Simplemente ben aleccionados, levaban o rabo escondido. É a única, para que non lles pegaran, non? E eu sei unha maneira de saber si entre vós hai alguén que é fillo descendente deses con rabo. O que pasa que é perigoso. Se fai a operación, que en o volvese moi violento. Porque se sinte descoberto, igual ao final, case mellor, vou non deixar aí. Igual ao final. Eu, en todo caso, sei como remedialo, porque con manter unha distancia de seguridade non me pasa nada. Bueno, non me pasa nada. Ata agora non me pasou, pero agora se vai resultar que a metade son dos fillos desa xente, vai a se me pasa. Isto está nun soto. Bueno, mirad, o tema das... Había moitas máis ideas por aquí, pero vexo que se me vai o tempo e que non é plan. Había máis ideas en canto a ese centro do mundo que cada lugar básico, a parroquia, por exemplo, a aldea, funciona como centro do mundo e ten eses santuarios. E se temos unha igrexa parroquial e temos un cementerio, temos unha casa do sagrado e temos unha casa dos mortos no cementerio, tamén podemos intentar entender como funcionaba a mitoloxía popular simplemente asociando como casa sagrada, como casa de culto, un lugar, por exemplo, da Moura, e como lugar dos mortos, ese Sochán, donde din que os mouros teñen túneles e levan os cabalos a beber a non sei donde, etc, etc, etc. Eu porque me parece que é moi útil ou axuda a interpretalos entender que igual tiñan unha función moito máis alta da que pensamos en canto social. Quero dicir que igual formaron parte dunha religión que tivo, foi oficial, para entendernos, non? Tivo predicamento. Con isto quero dicir que a nova religión, o cristianismo, tamén demonizou e tamén someteu de alguna maneira ou cargou de prexuicios todo aquilo que tiña que ver co eles chaman paganismo, e que moitas veces reducen a chamar superstición sin explicar moi ben que significa exactamente o termo superstición. Simplemente significa o que non é, o que a nós non nos gusta. Iso é o que significa superstición. Pode ser, ao dicionario de outra cousa, pero fundamentalmente é iso o que significa, non? As mouras como principal ser mítico do noso país, polo peso que ten, pola cantidade de relatos nas que está que protagoniza, polos lugares aos que está asociada, pola o detalle da relación cos humanos, polas posesións, pola maxia, etc, etc. É o gran ser mítico da nosa mitoloxía popular. A Moura, e isto explicaría polo mellor Rafa, e non os mouros, que aínda que teñen unha denominación idéntica e parece unha cuestión puramente de xénero, en realidade non, son dous seres míticos diferentes. Pero ademais a Moura ten moitas caras, aparte de moitos nomes. Eso tampouco lle faguedes demasiado caso, simplemente vos queda aí, por se non vos chega ben o que a miña voz e o queredes ler. Simplemente é para que se vexa a magnitude do ser mítico que é a Moura. Que ten, sobre todo, para reducilo ao máximo, dous posibles aspectos físicos ou dúas posibles presencias que se describen, vaya. Por un lado sería a da moza, a rapaza, fermosa, nova, que ademais normalmente se di que ten o cabelo loiro ou rubio ou roxo, a pel branca, as meixelas moi finas de ton vermello, etc, etc. En algún caso, esta é a única referencia,
dos tempos de Vázquez de Orxas, que viste raxa parda, que eu, bueno, nun dicionario antigo parece que é un pano prensado que non leva pelo, é o que se chama raxa parda. Bueno, o color pardo, pero a raxa. E tamén ten un aspecto de muller bella. A nova aparécese normalmente ou ben en fontes, ou ben en lagoas, ou ben en castros, é dicir, vinculado ou ben a xacementos arqueolóxicos, ou ben a augas, ou ben a penedos, a lugares e aparece normalmente na mañaciña do día de San Xoán. Se hai outras datas do ano nos que pode aparecer, non se describen habitualmente, non se describen outras datas, por tanto está vinculado ao solsticio de verán, ao renacemento cíclico, que nunha cultura agrogandeira como foi a nosa tradicional é importantísimo, é fundamental, é o cambio do ano, do tempo do escuro para entendernos ao tempo da produción, da cría dos animais e das plantas, etc, etc. E por outro lado está o aspecto de muller bella, que normalmente é xigante, grande, ten moita forza, leva un penedo na cabeza, é a que se lle apón que carrexou un penedo dun sitio a outro. De feito, hai moitas penas por aí que se chaman a pena da vella ou algo similar, pero que ten que ver con un ser mítico que ten moita forza, pero que non é guapa, que é fea, que normalmente, creo que tiña aí un dibuixo que lle roubei a alguén, non sei onde metí, sí, que aquí pintaron a nova, non sei por qué, non deben coñer ese dibuixo, porque a que leva a pena na cabeza, o fillo colgado e a roca tal, é bella, sempre é bella, non sei por qué, bueno, tuvo ben por roubalo. A cuestión é que hai eses dous tipos de moura. Para non estendernos demasiado, a vella, ademais, é evidente que ten unha relación, polo menos en canto a denominación, con personaxes como a Orcabella, o Arco da Vella. A vella do Arco da Vella. Quen é a vella do Arco da Vella? A vella que fai a xeada. Vos sabedes que nos extremos do Arco da Vella hai un tesouro. Son os máis fáciles de localizar. Pasa que cando vas buscando o Arco da Vella móvese, eu non sei como é. Non vos pasou algunha vez? Vas buscando porque dices, carai, está ali. Pero cando chegas ali xa non está ali. Xa marchou. Bueno, vos sabedes aquela copla que di Arco da Vella, vaite de aí, que as nenas bonitas non son para ti. Perigo. Eso as nenas. Pero é que os mozos e os homes non coistes que se vexas debaixo do Arco da Vella se cachopito. Bueno, pois xa fixen unha boa labor social hoxe, se non sabías. Carai. Fume por donde non debía. Bueno, a Moura Vella, a Orca Vella, un personaxe que supostamente vivía polos montes de Fisterra, e que cando tiña 160 ou 170 anos, ou non sei cantos, aburrida da vida, decide enterrarse. Gustaballe moito o sexo, practicaba cos pastores de por ali, e dixo, voume dar a última homenaxe. E chamou a un daqueles, ela xa tiña preparado o sitio, o sartego de pedra para enterrarse, pero dixo, voume dar, eu tamén non entendo, non, se tes tempo, porque non te vas dar un último festín. E chamouno, e dixolle, oxe poste tú debaixo, dixolle ao pastor. E o pastor puxose debaixo, ela puxose encima, o pastor non se deu conta. Ela tirou da tapa e xa quedaba ali e quedou. Entón empezou a berrar polos outros pastores, valédeme. Os outros viñeron, pero xa estaba o sartego rodeado de serpes e non lle puideron valer. Fixadevos en que imaxe tan simple está toda a carga simbólica da Moura, non? A Orca Vella, luxuriosa, ou ninfómana, como que irades, poñedelle xa os adxetivos que irades, o vicio do sexo, o abuso do humano, a duración da vida insospeitada por un humano, moitos anos, e a protección dun elemento simbólico como son as serpes, esas que a Moura se transforma. Estou mirando para ti porque tú, como traballache moi a fondo a Moura do Castro de Negros e a transformación en serpe, todo eso, están aí todos os elementos simbólicos. Entón, os que seades profeso
Ainda que vos digan 20 veces os nenos, ali hai unha moura que se transforma en serpe, seguide ano tras ano hasta que traigan algo novo, que o van traer seguro. E vai seguir a base de retalliños, o que se vai ir recompoñendo na medida do posible con eses datos e outros moitos, de outras moitas partes, ese modelo, ese arquetipo, ese personaxe, e quen sabe se algún día as mouras, ademais de vestir raxa parda, visten, non sei, outra cousa. Ou van en pelotas, que eu tampouco non sei. Isto xa vos lo dixen. Os que van de vellas irán con bandilos un día. Non sei, eu de modas non entendo. Irán con bandilos das abuelitas de cuadros, que neste asiente isto. Probablemente non. Si algo destaca dos seres míticos é que precisamente se distingue a primeiro golpe de vista que non son humanos, por moitas razóns, pero tamén polo aspecto. Non me vou parar, pero aí máis ou menos menciónanse que forzan ese pacto do que falábamos antes, que o pacto consiste en facerlle algún traballiño, que lles quiten os piollos, que lles leven comida, que lles den un cacho do cocho que lles mantivo, etcétera, etcétera, etcétera. Pero normalmente ese pacto de non revelar o segredo non se cumpre e o desencanto fracasa. Por tanto, bueno, incluso hai situacións peores. Aí había unha mención a Isabeliña Sabelón, que é o caso típico da rapaza que fai trato cunha moura. Normalmente isto ten que ver cos piollos, a nena ten que quitarlle os piollos á moura, pero non pode contar na casa, cada día dalle unhas moedas, dalle tal, pero non pode revelar. Vamos a ver, en que cabeza cabe que haxa unha señora desconocida no medio do monte cando a nena vai coas vacas, que todos os días saia de algún burato e lle diga a nena, se me quitas os piollos douche todos os días, imaginade, €1 en ouro, non dos que usamos nós, e que a nena non conte na casa, é que é absurdo. Solo significa o que significa. Volvemos ao principio, quen somos? Eses tontos que aceptamos tratos dese tipo. O de tontos tomadio como que non vos afecta a vos, nin a min, é dicir, en xeral. Nestes casos incluso devora nenos. E tamén hai algún relato moi pouquiños de devorar os propios fillos. Bueno, este é un mapa de tesouros que fixeron precisamente, coordinados sobre todo por un profesor, por Xacho Sende, no colexio de Vila de Cruces, e identificaron, non sei cantos son, pero son bastantes, non se pode ver aí o número, os mapas dos tesouros do Concello de Vila de Cruces. Daqui derivaron moitas actividades escolares que teñen que ver con coñecementos moi concretos sobre, por exemplo, minería, vinculando o que dicían as lendas de se era deste metal ou do outro, se o tesouro era unha ferramenta, un sacho, unha gadaña, o que fose, unha grade, etc., vinculado coa actividade agrícola. A verdade é que hai moitas opcións para traballar por aí, aínda que partamos dun mundo absolutamente imaginario como é o dos tesouros. Aquí este é un escaparate, non lles puxen o prezo, pero fixadesvos que son mulleres ou mellor dito, seres míticos ou personaxes femininos, porque é unha teoría que eu teño privada, pero que non poderei demostrar seguramente nunca, é que en Galicia, á marxe das mouras, pero contando coas mouras, o mito feminino ten unha importancia crucial. E unha explicación, e non sei que dirán os que están presentes, Rafa, eu creo que ten que ver coa descripción dese mundo por parte de homes. Creo. Pero isto hai que desenvolvelo e hai que tomalo con calma. En todo caso, neste panel temos arriba, eu digo, de referencias de mitos que se encontraron relatos en Galicia, é dicir, que están... Aquí hai un
un mito antiquísimo, probable orixe grega ou anterior incluso, que é o que logo tivo un grande predicamento no mundo romano, que é o da caridade romana, o da filla que salva o pai que está preso de morrer de fame, que é a condena que ten dándolle de mamar leite do seu peito, que logo o cristianismo evidentemente en fin, transformou no que é a Virxe, esta Virxe do leite. E, bueno, hai bastante iconografía relacionada coa Virxe sobre ese asunto, pero que en todo caso este mito que parecía, ou lles puido parecer, de carácter obsceno, cando non un pecado grave, que agora non me sai a palabra, o das relacións incesto, eso é. Claro, realmente no mundo grego e no mundo romano está vinculado por exemplo, a fundación de prisións, porque fala dun home preso inxustamente, vello, e que a principal condena que ten é que si é capaz de resistir un mes sen comer, libérano de toda culpa. E entón a filla, que está recén parida, visita hoy todos os días, cacheana, non lle atopan nada, pero realmente estaba alimentando, dando leite do seu peito, non? É curioso porque os relatos que temos en Galicia están vinculados á área xeográfica de influencia das lendas de Pardo de Cela no norte e á área de influencia das lendas de Pedro Madruga na zona de Tomiño e por aí. É curioso, hai moitas curiosidades moi interesantes. Este personaxe que recoñecedes é o da leiteira, que non é propiamente un ser mítico, senón un arquetipo da fábula, do máis coñecido e última versión da fábula que se manexaron por aquí, das fábulas de La Fontaine e logo Samaniego en España, en español, que é a mesma prácticamente, pero que detrás ten unha historia fantástica con orixe, polo menos por escrito, xa nas recopilacións dos primeiros séculos do mundo oriental, do mundo hindú, e que o protagonista era un home que vivía de esmolas e fantaseaba con que había ser rico, había casar, había ter fillos, etc., etc. E, en cambio, no mundo cristiano, sábese perfectamente, foi a partir do século XII, no mundo da teoloxía cristiana, cando o personaxe do protagonista masculino se transforma en protagonista femenino, pero esta é unha traxedia terrible, porque o que nos está dicindo, polo menos nos últimos 1000 anos, é que a muller, sobre todo se é pobre, muller é pobre, non pode fantasear. Estas son hostias que a mitoloxía nos vai dando na cabeza e non nos enteramos e vaise creando unha forma de entender, neste caso, as cuestións de xénero e de feito, quen non lle recordaron na escola a famosa fábula da leiteira en versos de Samaniego? Agora non sei se na miña época recitábamosla todos de memoria e remataba con aquel final que non recordo de memoria, pero que máis ou menos estuvolle ben por fantasear, non? Aquí temos os personaxes que teñen que ver co mundo infantil, o mundo do medo, os cocos, María Manta e a tía Xoana. Puxen estes dous porque María Manta actúa, mete medo, rouba nenos, secuestros, como a señora esta que dicíamos da noticia, nos espazos alonxados do hábitat normal da xente. En cambio, a tía Xoana, que é un personaxe que registramos na Ponte Nova, actúa dentro da propia casa, vive nun faio e é perigosa pos nenos da casa. Nós chegamos a pensar que nese arcón onde dicían que vivía a tía Xoana tiñan os documentos da casa, para prohibir aos nenos que se achegasen a eles, crearon o personaxe tía Xoana. Tal. Bueno, aquí temos a Moura que vimos antes, esta é unha lavandeira, o mito da lavandeira que está moi vinculado á morte, aos agoiros de morte. Cuidado, homes, se as vedes de noite lavando un trapo ensangrentado, nunca retorzades o trapo como vos pide ela, facede ao revés, porque se o facedes como vos pide ela, morredes inmediatamente. As sereas, que son personaxes duais, que teñen, digamos, unha cara boa e unha cara mala, as famosas Tres Marías, que non son as Tres Marías do cristianismo, senón as que anuncian a morte entrando nos cuartos onde están, sobre todo, mulleres moribundas. E aquí
e xa acabo para que haxa reparto de puntos, puxen personaxes femininos reais. Puxen a Dona Urraca, puxen aquí un debuxo que se fixo, non me acordo nin quen, dunha famosa curandeira que era da que fala Risco e outros moitos despois, que era a sabia de Torbeo. Puxen a Pepa a Loba, que aquí o de ser real ou non é xustamente co que xoga o mito, non? Esa é a forza do mito. E puxen as de Santiago, as Tres Marías, que son dúas. As Tres Marías... Pois non o sei. Eu non teño nada claro se eran tres. Tres. Pois mirade, puxenas aquí porque Dona Urraca, sendo, evidentemente, se a historia a contaran as mulleres, sería un personaxe fundamental da Idade Media. Fundamental. Bueno, pois non só non é fundamental, senón que se transformou, é dicir, é protagonista do tesouro de Dona Urraca, do pazo, en Lugo temos un pazo de Dona Urraca. Dona Urraca non pisou Lugo nunca. Pero bueno, ten un pazo, e o pazo sigue existindo, agora queren restauralo para fazer non sei que ali. É dicir, que entrou no terreo, debeu ter tanta forza o personaxe real, que entrou no terreo do mito, e quedouse no terreo do mito. Pero para Galicia, para a historia nosa, sería importante coñecer a historia real de Dona Urraca. A sabia de Torbeo era unha curandeira con supostos poderes que lle apareceron un día de repente bebendo auga nunha fonte. Ao parecer, según o cura da parroquia, tiña 3 ou 4 demos no corpo, e xa o que lle daba a forza curativa. O cura sabía o que facía, quitaballe clientela, lógicamente. O tema de Pepa a Loba é moi curioso porque a forza está en que supostamente é unha bandoleira real, non? Que existiu na realidade, cando é absolutamente imposible que existise Pepa a Loba na realidade. Pero a súa forza mítica é que non hai concello de Galicia por donde non pasara Pepa a Loba, ou tivo unha casa, ou era filla de non sei quen daquel sitio. Hai un relato de Fernández Ferreiro que xa se publicou en La Noche polos anos 40 ou por aló, que fala realmente dunha vampiresa que colle forza chuchando o sangue das vítimas, que é realmente unha faceta nova e interesantísima do personaxe. En todo caso, Pepa a Loba, suposta bandoleira real que roubaba aos ricos para darlle aos pobres, etc., etc., non existiu, pero ten unha forza mítica fundamental. E estas señoras, que realmente son unhas víctimas do sistema político e social, etc., etc., dunha familia anarquista de Santiago de Compostela, que seguramente perderon boa parte do siso e que se convirtiron, parece que, bueno, personaxes de burla de estudiantes e demais, realmente pasaron a historia local, ou polo menos a certas xeneracións da historia local de Santiago, como cocos, como monstruos. Por ali non vayas, que poden vir as 3 ou as 2 Marías, eso sí que varía, e poden roubarte, é dicir, sería a mesmo personaxe que a señora esta que falaba eu do test do periódico este. Sí. E logo elas, pois iso, paseaban, pero non, sí, convertíronse nunha especie esperpento, pero tamén nun monumento, porque agora todo o mundo recorre a historia e con agarimo tamén desas mulleres. Eu non coñezo a ninguén que asustara delas. O mellor que ridiculizaran a figura ou tal, pero non. Había de todo. Chamaban esas dúas en punto porque salían as dúas. Vestían estrafalariamente. Vestían... Espera. Se Santiago moito máis que xente se... No, bueno... enténdeme, pois non me entendas, pero botábanse polvos de arroz na cara. No, se eu digo, díxeno 2 ou 3 veces, que son víctimas. Sí, vale. Son víctimas. Iconos tamén. Bueno, agora igual se convirten en iconos desde que se fixo a escultura, non, ojalá, pero realmente os personaxes son víctimas. Víctima de ser da familia que eran, anarquistas, moitos deles presos, desterrados. Elas, polas referencias que eu teño, todas esas situacións, vivir da caridade da xente, etc., etc., trastornoulles o sentido, é dicir, tiñan problemas mentais. Quero dicir que
Bueno, vale, vale. Non, perdón, entramos en Non. Sí, non é o debate de todos xeitos, sí, foron personas estigmatizadas, eso está perfectamente dado, vestían dese xeito, tiñan un comportamento que non aceptaba a sociedade, e hoxe en día neste revisionismo Sí, está ben, está ben. Está moi ben, pero a historia, a verdade hai que sabela ou deberamos sabela. Eu teñoas aquí porque me chegaron relatos dunha xente que debe andar agora polos 50 anos, pero esas non son as que me dicía a miña nai que vivían pola, agora non me acordo da rúa, e que non fose por ali, sobre todo ao anoitecer, porque me podían roubar, tal, e digo, como un personaxes varios, 2 ou 3, que en algún momento deberon ser 3, deberon ir xuntas 3, pero quen máis recorda a xente que eu contactei son 2. Como Dona Urraca Milanos é moito, pero esta xente que a última morreu na Coruña na casa dun familiar no 83, creo que foi a Coralia, como a unha xeneración se puido usar como monstruo urbano, para, como podía ser eu que sei, o home do saco ou do unto ou calquera outro monstruo da mitoloxía popular. Vou non deixar aquí porque eu creo que é mellor que abriamos camiño. Bueno, como eu simplemente o que quería ia comentar estes personaxes masculinos, pero bueno, deixámolo en todo caso. Aí están os mouros e o seu mundo subterráneo e as súas festas, asociado ao que nos din as lendas de que soi música, no so chan, e teñen tesouros, e teñen túneles, etc. Levan os cabalos a beber. No castro, ao lado de onde eu nacín, cada vez que tronaba, dicíame o avó que estaban os mouros xugando aos bolos. E logo entraban detalles, e dicíame que tiñan os birlos de ouro e a lastra, onde poñían os bolos, era tamén de ouro. A mí aquelo me parecía, bueno, alucinante. E aquí están, bueno, pues tamén cocos e monstruos do mundo infantil, o home do saco, o trasno, o pesadelo, este que se pon no peito da xente e impide que respire. Pero outro personaxe que parece real, Roldán, que realmente ven desde o mundo do poder, Carlomagno, e desde o mundo da literatura, Chanson de Roland, e que ten un predicamento a nivel popular espectacular. Esta ilustración é dunha lenda, dun libro, que fala de como matou aos mouros todos que vivían nun determinado lugar e como naceu a hora do solpor, porque parece que lle quedaban uns poucos mouros de matar. Entonces subeu co seu cabalo a un penedo e pideulle ao ceo. Curiosamente, despois na Chanson de Roland non aparece o episodio, aparece vinculado a Carlomagno, pero non a Roland. Pero bueno, iso é o de menos. Quen non minte, por favor. E pideu unha hora máis de luz para acabar de matar aqueles mouros da Lagoa do Carregal, e de aí nacería a hora do solpor, esta hora que temos sin sol, pero que ainda queda luz. Pensade sempre que é para acabar de eliminar os mouros que quedan. O xudeu errante, o tema do rin que ten que ver coa morte, o rachalo hábito e tal, pero bueno, deixámolo aí porque comento brevemente o tema da morte, non? De onde vimos ese mundo mítico e tal, quen somos eses personaxes que relacionamos co mundo mítico daquela maneira, non? Con moitos problemas de relación e case sempre fracasamos, e a donde imos témolo clarísimo, porque hai cantidade de simboloxía e de figuras relacionadas co mundo da morte e co mundo do máis alá. Non hai, e iso probablemente tamén ten moito que ver, ainda que isto é universal, evidentemente, tamén ten moito que ver coa situación xeográfica nun fisterre, nun cabo do mundo, é dicir, nunha porta do máis alá, non? Esa literatura da viaxe ao máis alá, ao paraíso, a illa de San Brandán, de a illa de Solstición, toda esa literatura influe en que evidentemente nos sintamos cabo do mundo, non? Como cabo do mundo falan as barcas de pedra, mira que non hai santuarios relacionados coa chegada de Virxes, Santos, Santiago, San Pedro, digo San Andrés, etc., ás costas galegas, e incluso hai unha lenda inversa que me contou aquí, acordaste, da Atlántida, que é ao revés. Non van ao occidente, veñen da fundidade Atlántida ás costas, e fundan as santuarios da costa galegos, veñen en barcos de pedra. É curioso, non?
porque sempre viaxan cara ao occidente, e neste caso, ao fundirse a Atlántida, veñen á costa segura, que sería a galega. Pero, en todo caso, quen non oiu falar da Sociedade do Oso, do Ruín? Non, se ten razón, xa pode ir calando. Pero bueno, de todos estes personaxes, de algúns oiríades, de outros non oiríades, non o sei, pero son figuras, son representacións, a maioría colectivas, inda que tamén hai algunha individual, que representan as ánimas, é dicir, representan o mundo dos mortos. Uns teñen que ver co aviso aos vivos de quen vai morrer, outros teñen que ver coa regreso ao mundo dos vivos para reclamar unha débeda, para amañar algo, para corrixir. Hai unha historia moi boa na Ponte Nova que tiñan un criado na casa e todas as noites a medianoite berraba: que me arrancan as orellas, que me arrancan as orellas. Chamábase Xustín: que ten Xustín, que ten Xustín, que me arrancan as orellas. Xustín non sabía que lle pasaba, non? Entón, a señora da casa deuse conta que o seu marido, bueno, pois, que non se portara moi ben nos últimos tempos, con algunha circunstancia familiar. Entonces foi á igrexa, foi pedir perdón por el, e a partir dese momento Xustín dormiu tranquilo. É dicir, era a ánima do morto que viña todas as noites tirarlle polas orellas a Xustín para recordarlles aos vivos que había que facer algo por el, que estaba no purgatorio penando, e había que liberalo por aquelas maldades que fixeron nos últimos anos. O tema da morte é fantástico, porque sí que nos retrata perfectamente ese cuidadiño que se pon no relato do aviso que lle di ao que vai morrer, do familiar que ve amortallado o que vai morrer ainda o día seguinte, de todos os rituais que hai que facer cando morre alguén na casa: abrir as ventas, botar sal, evitar a sombra, quitar o gado do camiño. É dicir, eso é todo un códice fantástico que se o collemos de pé a pá nos fala do medo que lle temos á morte, que eso é realmente o que se trata, non? Este é un final, podía ser outro, bueno, igual teño máis. Non, este é para que leades. Non, é unha forma de contalo dese pasado, dese idade de ouro, o cristianismo chamalle paraíso, vale, pero teñen a mesma función. Quen somos ese outro, ese ser que se relaciona pero que é oposto, que non ten as cualidades do mito, e a donde imos xa vos quedou claro, non? Non estiveche? Ainda has estar, non te preocupes. Sí, bueno, moitas gracias. Chao.